O radon é un gas que en concentracións demasiado elevadas supón o primeiro factor de risco en cancro de pulmón para persoas non fumadoras. Por iso convén mantelo controlado e para iso o Laboratorio de Radon de Galicia pertencente á Universidade de Santiago non deixa de facer estudos. Tras as últimas medicións unhas 4.300 en toda a comunidade ven de presentar un mapa actualizado que abarca máis alados municipios e se centra en subzonas dentro de cada concello permitindo así facer un análise máis profunda. Da presenza deste elemento nas vivendas de cada territorio, Ourense cun 22,9% de inmobles que superan os límites de concentración recomendados é a provincia máis afectada. Tratando de ir un pouco máis lejos con el mapa de radón por seccións tensales. Aquí contamos con a ayuda inestimable de la Consellería de Sanidade, es consciente desa de preocupación, nos ayuda a ampliar el mapa desde ese momento. Y el objetivo que tiene este mapa es tener una resolución mayor a la resolución municipal. Es como hacer un zoom dentro de eh, los municipios, porque nos consta, por los estudios que tenemos, por la literatura, que dentro de un mismo municipio puede haber variaciones en la concentración de radón, debido fundamentalmente a que la roca que hay eh, en el sustrato geológico, pues no es homogénea a lo largo de eh, todo este eh, municipio.